A menos dun mes do entroido e case sen tempo de recuperar os vos hábitos alimentarios tralo Nadal, xa imos axendando os primeiros cocidos coas sobremesas típicas. Así, a celebración de todas as festas arredor dunha mesa leva moitas veces a excesos e tamén a busca de milagres para recuperar o peso. Con varios profesionais da saúde, buscamos as pílulas que sí funcionan. A presa por recuperarnos dos excesos cometidos na mesa durante o Nadal e a publicidade alimentaria que invita a comprar superalimentos ou determinados suplementos ás veces poden levarnos á confusión. A verdade é que, esas dietas detox, non? Estas dietas moi estritas, cuidado que incluso cos ayunos non intermitentes, que sí que poden funcionar, pero non a todo o mundo, non están indicadas, hai determinado tipo de pacientes que non deben de meterse nun ayuno intermitente. Restringir demasiado sí que pode provocar carencias de nutrientes, podemos limitar moito e limitar tanto que non chegamos a cubrir os requerimentos de vitaminas, minerales, fibra. Entón, o ideal é non restringir demasiado, sino retomar vos hábitos. No existen productos milagro, no, es volver realmente a la comida real. La comida real, esa proteína, esas verduras, hidratarnos de forma correcta, con agua con un poquito de limón, o antes justo de las comidas un poquito de aceite de oliva virgen con un poquito de limón, lo que sea activar lo que es a nivel enzima digestiva, a nivel cuerpo, es lo que yo doy como tip. El milagro es que te des cuenta de lo que metes en tu cuerpo y seas consciente y responsable y luego con todas las consecuencias. Seguir algunhas pautas indicadas polos profesionais da saúde pode ser a mellor pílula. Ese prato no que aparece a mitad do prato as verduras, un cuarto de carbohidrato, outro cuarto de proteína, sempre manter ese equilibrio. O prato de Harvard o que nos indica é que non nos esquezamos nunca do vegetal e que non sea algo anecdótico, sino que sea esa mitad de plato, non? En ese volume. Pero para que o corpo recupere o equilibrio non chega cunha alimentación axeitada. A actividade física funciona sempre. Eso, a verdade é que unha píldora que sempre vai a funcionar. Entón, o que xa tiña o hábito da actividade física que o retome e o que non o tiña que o incorpore. E todo superando as tentacións do entroido que xa están aí.